Bos días desde a Horta de Maruxa, en Lamas, na Laxe. Vou a demostrarvos como me medrou esta chía que teño plantada por primeira vez. É unha planta que dá unhas semillas que son moi boas pa moitas enfermedades. Está desarrollando moi ben, nace moi rápido e súa evolución, como vedes, é bárbara. É unha planta experimental e esperemos que se nos dea, pero dado o clima, non se sabe ben en que época se pode sementar nestas terras. Entonces, a ver si non é este ano, pois a ver si pa outro o podemos recoller. E ten moitas propiedades, porque ten fibra, é antioxidante, e as semillas de chía son un superalimento. É moi boa para adelgazar, porque se se come con yogur, con zumo de frutas, con leite, forma como unha gelatina que sacia moito. Entonces quita o apetito. Así que sería unha boa cousa podela lograr, pero en principio está moi bonita, está moi alta, pero aínda non botou a flor. Está altísima e parece que vai vir un temporal, entonces antes de que me estropee, pois vouvos a enseñar que parece que vai florecer, que pensei que xa non daría fruto, pero sí. Xa vedes que está botando a flor. Esperemos que o vento non me distraje pa que poidamos enseñar o fruto. A flor da chía, que agora xa está aberta. E hai aquí un avillón que debe de vir buscar mel, que está moi apuradito pa coller la mel. Bueno, como vedes, aquí hai outro. Debelles gustar. Aquí, despois saldrá a semilla. Así que, xa vedes, que flore, que floreada está, que pensei que non iba a dar nada porque tardou tantísimo, pero ao final sí a conseguimos. Vamos a enseñar a cosecha que collemos da chía este ano. Xa vedes que é pouquiña. Este ano sembrámola moi tarde, entonces tardou moito en florecer. E cando botou a semilla, pois xa era un pouco, íbamos cara ao inverno, era máis difícil de poder recoller.
pero porque tiña que estar ben seca e, bueno, tampouco se logrou quizá o que debería se fora cosechada antes. Así que este ano procuraremos botala máis cedo pa poder recollela antes. Así que xa vedes que se dá perfectamente, sin problema ningún, é fácil de cosechar e non ten ningún problema. Así que hasta a próxima, un saludo, chao.